daquela a fenda existencial como a muller, para min, eu creo que xa unha muller do meu tempo, que estiven casada, que me divorciei, non tiven moitos vínculos afectivos, tiven de feito moi poucos. Basicamente, que se poidesen chamar parellas de verdade, onde hai un vínculo que che aporta cousas boas, malas, regulares, que se reaxustan as cousas, tiven dous. O meu primeiro mozo é o home co que casei. E logo puiden ter, pois, que biches a un paisano, 2, 3 meses, a cousa non foi, e así. E logo tiven, sí, unha relación moi ferinte, moi fea, que non chegou a ser nada, precisamente, pero que se alongou no tempo por como é agora a vida, punto. Que non hai moito máis que falar diso. E ti, como a muller, hai unha parte importante da túa identidade como a muller que ten que ver coa validación masculina, con gustarlle a eles, con ser atractiva, con ser desexable, con que che digan bonita, que cachas tes, sí? Que viren a cabeza cando pasan. É que isto é así, hai que recoñecelo. Eu a primeira que era así, eu fui unha moza que era super bonita e que facía deporte e que tiña un corpazo e era espectacular. E parte da túa identidade feminina é isto. Que guapa és, que boas cachas tes. Sí. Podíamos facer algo e empezas a quedar cun tipo e ver que lle gustas, que te elixan, e que é isto? Gustarlle que te elixan. É unha pata das moi importantes da túa identidade feminina. E cando ti decides de construir isto de verdade, ti tens que quitar esa pata e tambalease. É dicir, aí hai unha ferida existencial. Resulta que eu levo toda a vida dunha maneira bastante inconsciente, baseando unha parte do meu valor en gustarlle aos paisanos, en que me elixan, sí? É así. Aquela, quitarlle esa pata e ti aí, pois aí hai unha ferida existencial. Eu fixen cousas para romper esa pata que dependía da validación masculina, como romper realmente os vínculos con homes, cos que tiven algún vínculo sexoafectivo, e rompinos facendo unha lectura que é: a min este tipo na miña vida non aporta nada, porque ao vincularme nese vínculo afectivo sexual, el xa me devaluou como a ser humano. El reduciume a muller. Está aí, é útil, é necesaria. E quero que estea aí, por se un día quero ir ali a algo. E borrei teléfonos e todo, algunha mensaxe que chegou corteina de formas moi así, moi claras a veces, non? Cousas demais que os homes non soportan. Dicirlle: mira, fulanito, eu sei que aquí hai algo de que eu che gusto, pero ti non queres recoñecer que che gusto, e vímonos algunha vez, e ti non queres recoñecer que che gustaba porque ti só me queres ter aí, por aí, e non queres nin ser a miña parella, non? Ou polo menos tentalo dunha forma firme, nin queres ser o meu amigo, nin queres ser nada meu. E daquela, pois, prefiro que non falemos, non é dicir que te vexo un día que vou onde ti és, non che vou falar, pero non quero soster este fío, non? Os homes, estes niveis de honestidade, en xeral, lévanos fatal, sobre todo, pois ese momento no que dis: mira, eu sei que che gusto, mais ti tampouco sabes o que queres. E daquela prefiro, porque isto é como, bueno, non seas tan creída, sabes?
é certo, isto xa che van cascar, pero cando a ti xa non che importa, non? Que dixo, se xa lle parece unha querida, dame igual. Eu rachei vínculos que non eran vínculos, que eran fíos que dis, a min este home non me val nada. Xa está. E cos que sí que estaban na miña vida, pero que nunca tiven nin sequera o tonteo, e cando empezaba, se tiraban estas fichas, non? Que se soe dicir, pois tamén as empecé a cortar, sabes? E tiraban a ficha e pois empezar un pouco, según, non? O grado de intimidade, pois o mellor a dicir, mira, é que eu agora non teño ningún interese en ningún home, porque estou nun momento así bastante complexo da miña vida, non teño interese de nada, nin dunha cita, nada. E aí sí como, ves, o tipo que aínda non te devaluou, que non te reduciu a muller útil, uso e disfrute, este asento provoca respeto. Daquela eu aí empecé como a sentirme mellor, porque dixo, aqueles que a mí si me importaron, porque me vinculei con eles, reducíronme só a muller, non? Quitáronme o de humana para reducirme a muller, mas estes que non, cando eu me sitúo desde esta ética feminista, non? A eles inspíralles respeto. E daquela aí, dis, un pouco máis de equilibrio. Pero claro, cando ti quitas a pata da identidade, esa que é a validación masculina, aí hai unha fenda existencial tamén. Daquela eu quen son como muller. Sabes? Non é fácil, porque aínda que é dunha forma inconsciente, está moito máis, está moi incrustado na nosa estrutura, a validación masculina, moito. E eu deime conta, por exemplo, así que me separei, no primeiro ano, pois estiven un pouco ao meu, non? Porque hai que sanar, pero despois, sí que a miña socialización, isto tardei anos en velo, non? Despois de cortar vínculos e refacer a miña vida, non? E lle fala moito cando te separas, refacer a tua vida que hai que encontrar outro home, pero eu refíxenas para min. Fíxena do meu talle, porque eu teño que caber nela sempre. E houve, claro, crise existencial. E despois reduces a que, cal é a túa identidade como muller? Pois non é a grande cousa, sabes? Ao final a túa identidade sí que é ser humano, mas dentro dos seres humanos ti estás na metade, na oprimida. E non podes facer nada. Pódelo denunciar, por iso a idea de podes facer discurso disto. Podes usar todas as túas vivencias para deixar semente, non? E aí sí que podes atopar sentido existencial. Pois eu, na miña vida, son Eva Patiño, son feminista e filósofa dos afectos, así que podería dicir que fago unha filosofía dos afectos con perspectiva feminista. Eu son esta persoa e son feminista e ademais teño un discurso e fago público que di, pois que te ven, a min bástame, sabes? Que eu non quero ser, o que digo, non quero ser Jesucristo, sabes? A min non hai unha parte de ego, pero non é desde o ego que o fago. Daí tamén ven o rollo, como xa se me devaluou tanto, que si de pacotilla e tal, de xa facelos en vertical, porque xa os meto a TikTok, e metos así ao YouTube, e xa está, e cortalos xa no TikTok, pim pam, por aquí por aló, sabes? Que non me importa a calidade do vídeo, importa o discurso. E tamén que eu son nai, se non, que quede aí, que en algún momento poidan irme ver,
isto que vou dicir é moi de vella xa, non? Pero se morro, pois que poida ir aí escoitar cousas que eu que tamén falo na casa, cousas que importan, non? E unha das razóns tamén que me animou foi que un día na casa, isto foi, é que é brutal, ser nai é moito espectáculo, dime, é que as cousas que ti dis, que era conversando na mesa, non? No xantar, as cousas que ti dis son cousas moi importantes, pero agora mesmo a xente non che vai facer caso, pero no futuro sí que sí que a xente vai valorar o que dis. Isto, adolescentes, sabes? Falando ya nai así, eu, vamos, sabes? Fachenda máxima. E de feito, a idea era, escribe, que non cho vai publicar ninguén, pero despois que o poden publicar, así que eu morra. E isto pareceume, en serio, pareceume bonito, porque ao fin diste, tamén é a miña herdanza. Hai que deixar herdanza e deixar tamén legado. E pareceume super bonito, e dixen, boa, tamén se morro, vouno colgar no YouTube, que é máis rápido, axúdame a min falar de alto, que cada vez fago máis, hasta na rúa, pero bueno, dá igual, que xa teño unha edad que isto pasa. Axúdame a min a fiar os meus pensamentos, fago esa xustiza emocional, reivindico a persoa que eu son, e de alguna maneira deixo aí o legado para a familia. Case nada, Non estou dicindo aquí como a quen con toda a humildade, non, uns vídeos random de pacotilla, pero detrás deles hai toda unha historia, É bonito, eu que sei.